tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Localidad Vigo. Contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del catedrático de Economía de la Universidad de Vigo, Xavier Lavandeira. ¿Qué tal? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, buenas tardes. Contamos con vostede aquí a súa presencia porque nas últimas semanas coñecemos unha noticia importante a nivel personal, pero tamén a Universidade de Vigo, que é o seu nombramento como director dentro do Instituto Universitario Europeo do grupo de traballo relacionado coa política medioambiental, co cambio climático, non? Efectivamente, a semana pasada, o luns, o Consello de Goberno da Universidade de Vigo aprobou, por así dicilo, unha excedencia temporal nos próximos anos, cada curso, para que poda dirixir o Centro de Política Climática no Instituto Universitario Europeo, que bueno, é unha institución bastante prestixiosa no ámbito das ciencias sociais, que se ubica na cidade de Florencia, pero é unha institución europea, é dicir, está financiada polos Estados membros da Unión Europea, moi especializada no ámbito das ciencias sociais, pois as teses doutorais, é un sitio onde se fan moitas teses doutorais, hai moitos investigadores postdoutorais, e este centro de investigación, que é relativamente novo, porque o Instituto Universitario Europeo ten prácticamente 40 anos, non? Pero este centro de investigación ten só 4 anos, pois me elixiu para ser o seu director nos próximos anos e ali espero, bueno, pues facer o meu traballo. E cal será o principal cometido? Ben, o obxectivo dese instituto é, sobre todo, avaliar as políticas climáticas europeas, que son, eu diría que casi as únicas políticas climáticas que existen no planeta hoxe en día, non? Temos o mercado europeo de comercio de emisións, temos as políticas renovables europeas, políticas de eficiencia enerxética, impostos ambientais. O que se trata é de facer unha avaliación económica, eu son economista, como ben sabes, unha avaliación económica, porque xa vamos tendo bastantes datos de como están funcionando estas políticas, non? Xa levan un certo tempo en funcionamento e entón isto nos permite facer análise empírica. E o meu objetivo fundamental vai ser ese, non? Ter un estudo de todas estas políticas e ver que está funcionando e que non está funcionando. E supoño que facer propostas á Comisión Europea de cara a novas políticas medioambientais. Sí, o centro é o que os economistas chamamos fundamentalmente un centro de análise positiva, non? Que quere dicir que nós o que queremos é ver como facer unha fotografía de como está funcionando isto, non? Despois hai as análises normativas que o que buscan é sobre todo, pois, levar, por así dicilo, a práctica algunhas destas propostas, non? O Centro de Política Climática está sobre todo centrado en temas de fotografía, non? Aínda que, por suposto, unha vez que saquemos as fotografías, podemos dicir os políticos como se poden mellorar as cousas, non? Bueno, a túa experiencia no sector é xa ampla, aquí na Universidade de Vigo estás tamén dirixindo un grupo de traballo, non, de investigación vinculado con este campo das políticas medioambientais, do cambio climático. Dende teu punto de vista a día de hoxe, como están as cousas? Dicías que parece un pouco triste, non, de que políticas medioambientais somente hai en Europa, parece que en outras partes do mundo non o hai, tamén un pouco a destacar que, por exemplo, na primeira economía do mundo, Estados Unidos, parece que non se implica demasiado, non? Como están as cousas globalmente a día de hoxe? Ben, temos que distinguir un pouco entre política ambiental e política climática, verdade? Porque políticas ambientais sí que hai moitas a nivel global e a nivel de distintos países, non? Política climática como tal, buscando unha reducción das emisións de gases de efecto invernadeiro ambiciosa, eu diría que prácticamente a única que existe a grande escala é a europea, non? A pesar do protocolo de Kioto, famoso. A pesar do protocolo de Kioto, porque o protocolo de Kioto, se te fixas quen está nel, pois prácticamente Europa, non? Estados Unidos non entrou, e outros países que entraron, pero con compromisos moi baixos, non? Entón, eu creo que é triste, efectivamente, e é preocupante e é problemático que outros países, sobre todo China, Estados Unidos, non estean sendo moito máis ambiciosos neste eido, non? E o noso obxectivo desde o Centro de Política Climática en Florencia vai ser tamén tentar lanzar recomendacións a outros países, non? Recomendacións non tanto de o que deben facer, sino, bueno, que funcionou, que non funcionou, é como se ti, non? Pois antes de meterte o mellor a facer unha reforma, pois ves, ou a facer algo na túa vida, pois ves como isto funcionou noutros sitios e faz o mellor algo distinto do que farías ti se o fixeras por primeira vez, non? Pois eu creo que en Europa estamos pagando en certa medida
ser os primeiros, pero tamén podemos dar leccións, por así decirlo, ao resto do mundo e aprendernos tamén, non? E aproveitarnos nos tamén diso, porque o primeiro sempre tamén é o que ten despois máis vantaxes competitivas, non? Para bo e para o malo, ser o primeiro ten vantaxes e ten inconvenientes. Por lo tanto, dende o teu punto de vista, dende o seu punto de vista, que o que ten funcionado nestes anos, desas políticas postas en Bueno, marcha? pois eu creo que... E que o que non ten funcionado e habería que correxir ou incluso apartalo? Fíxate, unha cousa que ten funcionado bastante ben en Europa é a promoción das renovables nos países que se puxeron en serio con isto, España, non? E España é un dos casos, non? Isto ten funcionado, claramente ten aumentado moito a nosa capacidade de xeración eléctrica con renovables en España, en Alemanha, en outros países do norte de Europa, non? Outra cuestión é como, non? A que custo, non? Hai xente que di que se podería ter feito moito máis barato, non? Outra cousa que ten funcionado bastante ben é o mercado europeo de comercio de emisións en sí mismo, como institución, non? Fomos capaces de crear un mercado que funciona, non? Hai moita xente que está dicindo que os niveis dos prezos dese mercado son moi baixos, e iso quere dicir que as empresas, os cidadáns, non temos incentivos a facer cambios, non? Porque o mercado, basicamente, o que fai é crear un prezo para a emisión de CO2. No? O CO2 é o principal gas de efeito invernadeiro, e entón o que creamos é un mercado onde se negocian eses dereitos, non? Donde hai unha oferta e onde hai unha demanda. De feito, hai países que compran, non? A outros países. Sí, empresas, o sea, realmente o sistema europeo, de acordo? Entón, todas as empresas de determinados sectores e de determinados tamaños teñen que estar neste mercado. E, por tanto, hai intercambios entre empresas que moitas veces son de distintos países, non? Isto está funcionando relativamente ben, salvo polo caso de que o prezo é relativamente baixo e non está lanzando os incentivos de innovación tecnolóxicos axeitados. A Comisión está intentando poñer solucións a isto, restringindo un pouco o número de permisos no futuro. Bueno, é dicir, que eu creo que temos cousas que sí funcionan, o mellor funcionan a un custo moi caro, e outras cousas que funcionan peor, pero institucionalmente funcionan ben. Bueno, é normal, non? Estamos empezando, levamos poucos anos con estas políticas, e eu creo que o que se trata é de ir vendo como perfeccionalas, non? Tamén o que ten acontecido nos últimos anos é ese imposto, non, medioambiental que se está pondo en algunhas administracións. Eu non sei se compartes esa teoría de, bueno, pues un imposto finalista, de gravar o turismo, por exemplo, ou, bueno, cun carácter finalista de cara a políticas máis medioambientais. Ese é o camiño ou non é o camiño? Ben, aquí en Vigo, precisamente, o anterior reitor da universidade, compañeiro meu, Alberto Gago, e eu, levamos moitos anos traballando no ámbito da imposición ambiental. De feito, fomos dos primeiros que entramos en España, de maneira que un tema bastante querido para nós, e levamos dicindo moitas cosas sobre isto, a maior parte das veces non se nos fai demasiado caso, non? Eu creo que predicar no deserto ás veces, como investigador. Ás veces. Os impostos ambientais creemos que son un instrumento moi interesante desde un punto de vista de políticas públicas. Por qué? Porque consiguen que reduzamos a contaminación ao mínimo custo posible, non? Que ocorre? Que moitas veces os políticos, as administracións, utilizaron estes impostos con outros obxectivos, non? Pois para recadar, para vender aos cidadáns, porque claro, a un cidadán, se lle chegas cun imposto a secas, xeralmente é unha palabra que non gusta, non? É un conceito que non gusta. Se lle chegas cun imposto ambiental, pois parece que é máis vendible, non? Entón, moitas veces se venderon moitos impostos que realmente ambientais tiñan pouco ou non xeraban efeitos ambientais. No caso galego temos uns cantos exemplos, non? Impostos, pois, sobre enerxías renovables, que en realidad é algo que queremos promover e estamos gravándolles, ou temos, pois, non sei, outro tipo de figuras noutras comunidades autónomas ou incluso a nivel central, non? Eu penso que os impostos ambientais teñen un papel importante a xogar, pero temos que ser cuidadosos no seu diseño, non? E dentro das políticas climáticas, eso será algo que eu tente facer tamén en Florencia, temos tamén moito que dicir aquí, porque estes impostos, fíxate que a nivel europeo, o mercado europeo de comercio de emisións, que ao final non deixa de ser un prezo por emitir e non deixa de ser algo que nos permite conseguir o mesmo nivel de emisións ao mínimo custo, é dicir, gastar menos niso, non? Pero hai moitos sectores que se quedan fora dese mercado. E a única maneira que temos de atacar esos sectores é con impostos, non?
Entón, é unha maneira de completar tamén iso, o que pasa que iso está en mans dos Estados membros, non? E o que queremos facer é ver que posibilidades hai fiscalmente aí, e hai moitas, non? Porque ao fin e ao cabo todo, ao final, é política. Bueno, estamos falando de regulación económica e de regulación ambiental en particular, e, por tanto, o sector público ten moitísimo que dicir aquí, pero non todo é política, non? Eu creo que podemos facer moito os cidadáns sen necesidade de que as administracións públicas, os políticos nos digan que temos que facelo así ou asá, non? As empresas poden facer moito tamén de motu propio, non? E hai receptividade por parte tamén das empresas, porque falábamos das administracións, pero as empresas privadas teñen moito que facer. Hai receptividade? Pois eu penso que sí, non? Home, sempre hai empresas e empresas, non? E hai sectores e sectores, non? Hai sectores máis retraídos, hai sectores que loitan contra isto e outros sectores que o ven como unha oportunidade, non? E hai empresas particulares dentro dun sector neste mesmo caso, non? Hai algunhas que tentan aproveitalo como unha vantaxe competitiva e outras que tentan escapar, non? Eu penso que as empresas teñen moito para posicionarse na loita contra o cambio climático. Por un lado, para evitar ser moi afectadas pola regulación. Se ti tes a túa casa ben organizada, se fas as cousas ben, cando te veñan mercados de comercio de emisións, impostos, regulacións estrictas, vas a estar moito máis preparado para facelas frente. E por outro lado, tamén moitas empresas vendenlle mellor aos seus clientes, non? O verde vende, non? Claro. Se ti vas a un supermercado e te encontras con dúas latas de produtos similares e un ten unha pegada de carbono moito menor que outra, é dicir, se emitiu moito menos CO2 que na outra, ou mellor dis, pois estou disposto a comprar isto, pagando un pouquiño máis, quizáis, e iso beneficia a empresa, non? Entón, eu creo que hai moito que facer, ademais da regulación, pero o regulador ten que estar detrás, non? E os cidadáns non nos poñamos unha man diante dos ollos, non? Porque moitas veces o máis cómodo é dicir, bueno, os políticos son os que teñen que actuar aquí, as empresas son as que teñen que actuar aquí, os cidadáns temos moito que facer, temos moito que facer neste campo, cambiando o noso comportamento, sendo máis eficientes enerxéticamente, buscando os produtos que son mellores, porque ao final os cidadáns somos todo, é dicir, os cidadáns somos os que decidimos os políticos son cidadáns, as empresas están... Ainda que pareza mentira, os cidadáns son os que ten o poder, ainda que pareza mentira, que sona como sona hoxe en día. Os que deciden, non? E as empresas, os accionistas son os cidadáns, os clientes son os cidadáns, os traballadores son os cidadáns, entón, quero dicir, que non podemos poñernos aquí como en plan, isto ten que facer a empresa, e eu estou na miña casa e moi orgulloso de... Bueno, temos que exixir as empresas que actúen, temos que exixir os gobernos que lideren, pero os cidadáns teñen moito que facer tamén. Aquí podemos aplicar tamén eso de pensa globalmente, pero actúa localmente, empeza por ti mesmo se queres facer as cousas ben, non? Totalmente.